Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina sinxela, pero efectiva. Nada de complicarse, só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Imos aló. Benvidos a Pulso Activo, un día máis aquí con nós cada mañá acompañándonos a facer exercicio. Como estamos, rapaces? Por días. Gañas de comenzar, de darlle caña? Hoxe dormín ben. Claro. Sí, xa quitamos as maniotas de encima, quitamos, No. descansamos ben, todo ben? Todo ben. Todo ben. O corpo pode mellorar a calquera idade, vale? Non hai unha idade límite para mellorar tanto a composición corporal como as capacidades, como o equilibrio, masa muscular e demais. O que si nos podemos notar é que cada vez costanos máis recuperar. O corpo cambia, sí, a calquera idade sin previo aviso, pero o que hai que tratar é de mantelo, non? Eu penso que os cambios hai que afrontalos como veñen, aceptalos e tratar de, se un non está a gusto, facer o que sexa para melloralo, non? Porque está na nosa man. O máis importante é que nunca é tarde para comenzar. Imos comezar, como sempre, con un poquinho de mobilidade articular. Imos dibuixando pequenos círculos suaves. Ui, teño unha contractura aí que non Oi, pescozo. entón ves, xa acabas de comezar e xa non é todo ben. Acabo de notala ahora mismo. Bueno, pues terás que ir a dar aí unha masaxe, non? Esperei. Solo que non hai un peso. Non hai... Pois en Eu que non que sei saúde, gastar. en saúde hai que invertir. Xa está pedindo. Cambiamos. Bueno, eu tamén teño que decir que teño contracturado, teño aquí a zona tamén, noto moito facendo este exercicio, pero estou desexando ter un oquiño para ir a que me den unha masaxe. Non sei vos, pero a min a punción seca, non sei se fixeste unha vez, Sí, horrible. a min ven, pois a min venme de maravilla, Ben, ombreiros, de feito, teño un rapaz de confianza que me fai sempre a punción e aliviame prácticamente de forma instantánea. O que si despois deixame durante o día seguinte unha sensación de pesadez no corpo, pero bueno, alivia moitísimo. Eso si queres fago cheo tamén a punción seca nun momentiño, Cambiamos, bueno, por si alguén non sabe o que é a punción seca, é o que fan con as pequenas agullas que te clavanche, no músculo que tes contracturado e pegache un alivio, o sea, móvenche así un poquinho a agulla e dache como un pequeno movimento. Pero Eu póñenche fixen- corriente. Non, sí, eso é outra non cousa. sempre. Vamos ca cintura, eso son outras cousas, sí. É porque lle chaman igual, entón. Eu fixen punción seca na cicatriz da cesárea e un alivio non sentía. No, Porque bueno, a ver. cando toca así, Sí. porque como para Fai un quitar... espasmo, non? O músculo dá un pouquiño de grima, pero alivia, Eu, polo menos, para min é o máis efectivo. Cambiamos. Ves, a mí na cicatriz da cesárea puxeronme ácido hialurónico. Ah, sí. Ah, Sí. pois eu trateina, pois eso, fixeronme esa técnica porque non a coñecía. Juntamos pernas. E aínda que é certo que no momento pois era molesta, despois mellorou moitísimo. Pero iso para Para as cicatrices todas en Ai, xeral, sí. para evitar Ves, adherencias Iso non internas. o sabía, a verdade que Exacto, pero sí, a min recomendarame o ácido hialurónico por o mesmo. cambiamos. Teño Claro, varias para- cicatrices, pero a que máis fastidiaba era justamente esa. Bueno, e vos que pensades? Porque mira, ahora que falades das cicatrices, Pulsos e nocellos. resulta que as cicatrices teñen como memoria emocional. Vino en redes, vin bastantes documentos dentro. así gráficos e flipei porque dixen, jolín, como tratando unha zona podes liberar tanto, pero emocionalmente incluso. Pois Vos que credes deso? Pois eu... Eu penso que sí. Non vou dicir nada porque Pois teño eu- idea deso. Ai, Así, antes de meter a pata cala boca. Pois eu fago como Edi a calo a boca tamén. Explica mellor eso. Que quere dicir? Que tratas o seña a Como que falar da tratas a cicatriz e tratando a cicatriz como que liberas emocións tamén. Ah, bueno, claro. Pois xa te digo eu que non creo nada neso, porque teño unhas cuantas cicatrices e... Veña, finalizamos a mobilidade articular e pasamos ao quecemento, vale? E imos traballar na esteira ese quecemento, imos baixar E tratáchelas. e imos comezar co primeiro exercicio que é o gato can, man separadas a anchura dos ombreiros, xoños separados a anchura das cadeiras e imos ir con ese movimento do lombo
da columna. 30 segundiños. Iso é. Sacamos e apuntamos as vértebras cara ao teito cada vez que facemos gato. Vale, paramos no centro. E agora imos a facer aí unha pequena torsión. Acompañamos co brazo dereito 5 veces. Levamos por dentro e abrimos. E repetimos este movimento 5 veces con cada brazo. E unha última. Vale. Cambiamos agora de brazo, collemos aire arriba e soltamos. Seguimos gañando mobilidade. E última. Vale, perfecto. Quedamos nesta posición e imos con 30 segundiños de isométrico en cuadrupedia. Levantamos un poquinho os xeonllos e mantemos a posición, facendo respiración, collendo aire, soltando. Soltamos pola boca, collemos pola nariz. Últimos segundiños. 3, 2, 1. Vale, relaxamos atrás, uns segundiños. Moi ben, para esta clase de hoxe imos traballar con halteres e con esteira. E ademais imos a traballar especificamente zona de glúteos e de perna, vale? Apetecevos? Apetece, ó. Pois veña, imos comezar. Vamos, a mí as únicas agullas que me gustan son as de ganchillar, as de coser. Por desgracia, tuveronme que facer algunha proba, algunha bueno, eso, de poñer as agullas, e a verdade, meteronme tanto medo que cando me fixeron non foi para tanto, porque eu dicía, dame marcando mi pincho cosendo, pero ese é todo, bueno, son por razóns médicas, e bueno. Moi ben, o primeiro exercicio que imos facer é o agachamento lateral. Imos utilizar o haltere de man e o que imos facer é ir cara a un lado, flexiono unha perna, volvo cara ao centro e von cara ao outro, de acordo? 10 veces a cada lado, collemos aire a un lado e soltamos o volver ao centro. Collemos e soltamos. Levamos o cu cara atrás. Ui, que me vou. O xeonllo non sobrepasa a punta do pé. Moi ben, bo traballo. Veña, que xa vai máis da metade deste exercicio fora. Imos pola sétima, se non me equivoco. Sí. Eu fíome de Estrella, A Estrella o que me diga a min, eso é a misa. Ora, a décima agora. Imos ca décima. Algo vai. Vale, moi ben. Pois o corpo da igual a idade que teñas, vas cambiar, si ou si, ao mellor pode che costar un poquinho máis, si ao mellor xa tes unha edad avanzada e nunca fixeches nada de exercicio, pero ainda así melloras, vas notar, porque conozco xente que se pon a entrenar con 70 anos, ves nun ano a diferencia que ten é moitísima. Correcto, sobre todo se pode mellorar tamén a calquera idade, se tomamos conciencia de hábitos máis saudables, se facemos deporte, se comemos mellor, e xa non por vernos máis esveltos ou máis tipificados nun canon de beleza específico, senón por saúde. Sí, ao final somos aí unha máquina casi perfecta, adaptámonos a todo o que veña, da igual a idade que teñas, que se adapta dunhas maneiras ou outras, pero o corpo vai pa diante. E o seguinte exercicio que imos facer son as zancadas, de acordo? Zancada en isométrico, imos utilizar os halteres e imos a facer tamén un pouquiño de ombreiro, de acordo? O que imos facer é o seguinte, collemos os halteres de man
Vamos a colocar desta maneira. Vou levar a perna esquerda diante. Vou a flexionar o xeonllo atrás e mantendo esta posición durante 30 segundiños, o que vou a facer é encollemento de ombreiros. Sí? Vamos. Veña, imos alá. Colocámonos e imos. Iso é. Vixamos que o xeonllo diante non sobrepase a punta do pé e o de atrás acercámolo ao chan. Intentamos baixar un pouquiño máis, Estrella, se pode ser. Eu A intento. perniña de atrás. Eu por tentar tento. Eso, acercamos os ombreiros ás orellas, sen flexionar os cóbados. 3, 2, 1, vale. Wow. Tira, É intensiño, verdad? tira. Intensiño. Wow. Guau. Bueno, a min o de facer as zancadas isométricas que se supón que son o aire, hai que achegar ao chan o xeonllo, faiseme complicado. Sempre me teñen que corrixir porque, lóxicamente, sempre fago como non debo, pero bueno. Queimábame as pernas, os cuadríceps, vamos, é que xa estaba desexando que acabara, pero non iba a protestar porque hoxe estaba en modo zen, non imos protestar, imos ser super positivos, a ver se isto pasa antes e acabamos dunha vez. Colocámonos en posición. Levamos o xeonllo de atrás cara ao chan, o de diante non sobrepasa a punta do pé e aquí comezamos a acercar ombreiros ás orellas. Sen flexionar cóbados. O trapecio estamos aí a traballar. Ese xeonllo de atrás, Noemi. Moi ben. Lombo recto. Sacando o peito cara fora. Últimos segundiños, ánimo. Veña na casa tamén, aguantamos un pouquiño. E última. Moi ben. Relaxamos, deixamos aí un pouquiño os halteres no chan. Mira, a zancada isométrica cunha perna sí, pero ca outra xa pedía papas, porque estou cansa hoxe. Hoxe estou cansa e que foi moi intenso. Eu non sei na casa como levan, pero hoxe a min foime un pouco complicado terminalo decentemente. O seguinte exercicio xa fixemos al menos nunha ocasión. Xeonllos, posición de xeonllos. Xeonllos separados a anchura das cadeiras. Ai. Estiramos os braciños cara adiante. E o que imos facer é deixar caer o corpo cara atrás e en bloque facendo forza nos cuádriceps e no abdomen. Incorpórome, vale? Hasta onde podamos. O sea, non temos que... O importante, non levamos o cu hacia os talóns. É como en bloque, se nos empuxaran pouquiño a pouco, e onde chegue, volvo cara adiante. Sí? Va. Sí. Veña, imos aló 10 veces. Unha, moi ben. Dúas, cada un no seu ritmo. 3. É un exercicio intenso, sobre todo para a zona dos cuádriceps, e tamén activando o core, que nos axuda a incorporarnos. 8, 9 e 10. Relaxamos atrás. Ánimo. É por darlle a razón a Noemi. Non che gusta, Noemi? Sí. Precioso. Non me queixei ningunha soa vez, non poderé de... No, a verdade que non dixo nada, Estás ben? Estou fantástica. Pois efectivamente, eu penso que Raquel a súa maneira de protestar é facendo sons moi simpáticos, por certo, que acompañan. Ai, ui, ah. Esa é Raquel. Sí, fago sons. Noemi, claro, métese comigo porque métome con ela. Porque como ela a veces, hoxe non se queixou nada, nadiña. Fixo adrede porque como estes días dixen que ela estaba negativa e tal,
pois meteuse comigo. Sí, eu levo o sonido incorporado. Veña, xa descansamos suficiente. Imos repetir este exercicio. Outras de repeticións de a cada estrella. É un poema. Imos alá, xeonllos separados a anchura das cadeiras. Imos cara atrás, despaciño. E forciña aí nos cuádrices no core. E tiramos cara adiante. Vixiamos a pelve. Vixiamos ese cuiño que non vaya cara aos talóns. Eu vixío todo. Ata a parede. 5 6 7 Moi ben, moi ben. 8, dúas máis, ánimo, veña, Veña. podemos. Podemos. 9, E última, 10. e 10. Perfecto, relaxamos. Un pouquiño aí atrás, cu cara aos talóns. Parece unha posición rara. Lémbrame un vídeo de Michael Jackson que les botábanse para diante e digo, eu dese debían de tirar todos os músculos do corpo. O que pasa que eles tiñan trampa, porque tiñan un apoio no chan. Veña, agora, seguinte exercicio. En posición, como estamos antes, cos xeonllos, o que imos facer é acabar en posición de agachamento. Entón, imos facer 10 veces, Ole, o que incorporámonos e volvemos á posición. Primeiro, imos facer 10 veces ca perna esquerda e despois 10 ca dereita. De acordo? Veña, collemos aire e imos aló. Sin levantar o cu do chan, o sea, do chan, me refiero, sin erguernos cara arriba, vale? Xa, eso é moito dicir. Colocámonos en posición de agachamento. Van 4. Eu non dou fe. Eu levo Nah, non te preocupes, Estrella, cada un o seu ritmo. Intentamos facer o exercicio ben. E se nos costa moito así, podes te erguer e volves a posición de inicio. Eso é, moi ben. Van 8. Eu fixen 10. 10. Sí. Eu sí. Segura? Segurísimo. Bueno, venga. Ai. Voy a dar un bote de confianza. Grazas, compañeiro. Pero quédanos a outra perna. Que eu teño que dicir, o que máis me está a costar non é este, os xeonllos na na esteira, Sí, que rasca. Sí, rasca un pouquiño, a verdad. Vale, veña, quédanos a outra perna. Así que preparámonos, collemos aire e imos. Veña, unha. Ai. Dúas. 3. 4. Ai, como vai costando. 5. 6. 7. A ver, traerlle un pau a esta muller. 8. Traerlle un pau, non darlle un pau. 9. E última. Moi ben. Relaxamos atrás. Ai, que ben. Pois normal que Raquel lle coste, porque entre que leva pouco entrenando e despois, se lle pega a risa, eso xa é imposible de facelo ben. Non, é que cando me dá risa tonta, que me dá moi a menudo, porque cando non podo na primeira dá má risa. É como cando me caio na calle, non? Dame por reír e xa non me levanto, xa me teñen que axudar. Agora, o que imos facer é en posición de cuadrupedia, como fixemos no exercicio do quecemento, que era en isométrico. A única diferencia agora é que imos a estender a perna en 10 ocasións, vale? Imos estender dereita 10 veces, esquerda 10 veces, alternando. Sí? Sí. Veña, imos aló, comezamos. Soltando aire. En Vigo cara adentro. Veña, vai a metade fora, Vixía ese cu, Raquel, vais un pouquiño. Iso é. É resbalo. 8. 9. E descansamos. Cuiño cara atrás. Sí que me escapan os tenis para atrás, os deportivos. Eu quería botar quería estirar só unha perna, pero a outra tamén, os deportivos se resbalaban. Moi ben. Seguimos en posición de cuadrupedia. Agora imos apoiar os antebrazos para non agotar aquí os pulsos. E imos a estender unha perna
a outra mantense flexionada e a perna que está extendida levanto e aquí o que vou a facer é dibuixar círculos pequeniños, primeiro nun sentido 15 segundos, que xa empezan a contar dende agora, e despois cambiamos o outro sentido, de acordo? Sí. Aí, mantemos círculos pequenos, temos que notar o traballiño no glúteo. Mantén un poquinho máis arriba a estrelliña, iso é. Cambio sentido. Pero... Este parece que non tira nada, pero tira, Sí. Sí, tira, sí. Ai, como estamos a suar, Dios mío. 3, 2, 1, vale. Relaxo atrás. Ai, o Ai, profe mi má. tamén pedía papas. A chorro, a chorro. Veña, quédanos outra perniña, 15 segundos cara a un lado, 15 segundos cara a outro. Voltamos, antebrazos apoyados, elevo perna e aquí, 15 segundiños nun sentido, moi ben, mantendo aí arriba, traballando, facendo respiración. 3, 2, 1, cambio de perna, perdón, de sentido. A ver se me sae cu, Anxo, que opinas? Eu penso que este ano malo será. Vale. Relaxo atrás. Ánimo porque só nos queda un exercicio. Imos colocarnos como estábamos antes, agora. Ca perna, cas dúas pernas sempre flexionadas, unha apoiada no chan, a outra elevada, vale? Sempre flexionada. Nesta posición vou a facer de rebotes cara arriba, como se ca planta do pé quixéramos tocar o teito, de acordo? Collemos aire, soltamos. 1, 2, 3, 4, 5, empuxando aí, eso é. 7, 8, 9 e 10. É intensiño, parece unha tontería, pero custa. Veña, arriba ca outra perna xa para rematar e imos alá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Perfecto. Relaxo atrás. Deixamos ben o cuiño caer cara aos talóns. Ben, se onllo cara adiante. Estiramos a zona dos glúteos. Abrimos ben o peito. Acercamos o glúteo chan. Madre mía, que forma de suar, Que se fecha que traballamos. Home, isto non é mentira, isto é todo real. Cambiamos de perna. Ai. Que yo digan a Raquel se é real ou non. É real, Raquel? No, que va. Non sudo nada. A mí non me custa. A min está correndo o suoro pola frente. A mí tamén, estamos todos... Non che digo por onde. Despaciño, colocámonos de pé. Ai, que calores. Ui. Veña, agarramos a perna, fixámonos nun punto ou apoyámonos na parede, onde podades, vale? Aguantamos un segundiño, estiramento de cuádriceps. Ai, ai, ai. Cambiamos de perna. Na casa, recordade, podes tirar todo o que querades, de acordo? Ai, amiga Estás dereita. dirixindo o tráfico, Raquel. No, sí, no. Que a dereita teño moi mala. Tranquila, antes eu era esa. Separamos pernas, arriba brazos, collemos aire xa para acabar, doblo dende a cintura, deixo caer o peso do corpo, acompañamos cara a un lado. Voltamos cara ao outro. Aguante uns segundos. Voltamos cara ao centro, despaciño imos cara arriba,
fantástico traballo, xentiña. Moitísimas gracias por acompañarnos unha mañá máis aquí con nós en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, porque o corpo vai no agradecer. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantedo o pulso activo. Moi ben. Vamos. Sí, señor. Ai. Vamos, equipiño.